A piques de comenzar unha das tempadas do baloncesto lucense máis agardadas co Breogán e o ensino na élite nacional, o quinto torneo Lugo e Básquet abriranos o apetito o domingo 23 de setembro para ver de novo o pazo cos mellores da canastra en xogo. Todos os partidos serán o máis similar a un partido oficial, con animación de speaker, con estadísticas oficiais, con retransmisión por streaming, con varias actividades que iremos anunciando tamén a medida que se vai aproximando varias actividades de animación. Os celestes tomarán o pabellón provincial ás 11:15 da mañá para enfrontarse ao Montaquit Fuenlabrada, e as guerreiras do ensino tomarán o relevo ás 6 da tarde para demostrar a súa forza contra o Patatas Ijolusa León. Nada que disfrutemos todos de poder ter por fin eh, dous equipos na élite do baloncesto dos equipos de Lugo na élite do baloncesto nacional. Estamos orgullosos de participar en el quinto Torneo Sagrado Corazón que esperemos que los aficionados disfruten mucho de un partido de dos equipos de Liga Andesa y que se lo pasen muy bien. Pero antes, para ir abrindo boca, este sábado día 15 celebrarase un tradicional xa na cidade, o clínic de baloncesto que na súa décima quinta edición contará co exadestrador destrador J. Cuspinera. Foi na súa larga traxectoria entre, entre varias cousas seleccionador nacional sub-16 en categoría masculina foi axudante de equipos como Vasconi ou como Real Madrid ganando incluso Copas de Europa, varias ligas e demais e os últimos anos pois, foi adestrador a CB en equipos como foi en Labrado ou como Zaragoza A Asociación Juvenil do Sagrado Corazón presentou estas citas nos xardins provinciais nos que de novo Deputación e Concello volven a demostrar o seu compromiso co deporte creo que pasará a historia, xa o dixen repetidas ocasións para o deporte da provincia, que pasará a historia para o baloncesto desta, desta provincia, e que mellor maneira de comezar eh, unha, un ano máxico para, para, para o baloncesto e eh, que empezar con, con este clínico e con este torneo Lugue Básquet. Que os aficionados de Lugo disfrutemos pois do, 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 baloncesto máis alto nivel. As entradas para presenciar os encontros cun prezo máximo de 12 euros para os adultos, 8 para os menores de 14 anos, e gratis para os menores de 11, poderánse mercar na web do torneo a que están a ver na pantalla ou a través da súa conta de Twitter. Duas actividades de luxo que poñen o arranque a unha tempada en Lugo no máis alto do básquet que promete e moito.